No ano 2003-2004, alá en Uninova, cando estaba a incubadora do Concello e da Universidade de Santiago ubicada no polígono do Tambre, na zona de Merca, Galicia, o personal técnico que traballábamos ali asesorábamos a moitos emprendedores e emprendedoras. Entre elas, veu unha matemática, Ana María Porto, co seu compañeiro Manel, cunha idea. Eles viñan das matemáticas, da informática, e propoñían unha empresa de deseño gráfico diferente, personalizada, non de gran tamaño, pero sí para deseñar imaxe, marca e produto moi personalizado. A empresa chamase Adumbro, está hoxe tamén aquí na terceira feira de emprendedoras de Compostela. E, bueno, especial cariño a Adumbro porque as vimos nacer, tamén como foron desenvolvendo distintos proxectos para empresas privadas, para institucións, tamén para Woman Emprende. Os logos de Woman Emprende que foron cambiando son traballos de Adumbro. Tamén o logo de Innovatia 8.3, ese 8 que enlaza con ese 3 cun punto no medio, 8 de marzo, é unha idea de Ana María Porta e de Manu, da empresa de deseño gráfico Adumbro, dous estudiantes da Universidade de Santiago de Compostela que xa fai moito tempo crearon unha empresa na incubadora do Concello e da Universidade.